Hoxe ides coñecer a primeira muller camioneira, Celia Rivas. Veño traer o reparto á tenda de Xoán. Ti, unha muller? Si, eu. Por que? Porque as mulleres non poden conducir camións. As mulleres sí que podemos conducir camións. E se non lle gusta, mal por vostede. Non, conducir un camión é un traballo para homes, non para mulleres. E ata que non me veña traer o reparto un home, non quero que me traigas nada. Grazas a persoas como Celia, as mulleres podemos conducir calquer tipo de vehículo.